Logo de superar o Chantada Atlético na primeira eliminatoria, o Chantada B segue adiante na Copa. Este sábado recibirá ás 7 da tarde no Sangoñedo o Sober na ida dos 16avos de final. Rubén sinala que sería importante non recibir gol e intentar afrontar con vantaxe o partido de volta a domicilio. O importante é non encaixar na casa sempre na ida, o importante non encaixar, porque ben ves que contra a eliminatoria do Chantada Atlético un empate a un, e ao final resolvese todo nunha xogada dun penalti que os equipos de por veña encerraches, é imposible casi marcar un gol. O importante é levar un bo resultado, se se pode levar a eliminatoria xa con algo de vantaxe, pois moito mellor. A pesar de que o Sober competiu esta tempada en terceira autonómica, finalizando na 13ª posición con 30 puntos, os chantadinos non queren o papel de favoritos, pois creen que esta competición non ten nada que ver coa Liga. Para Rubén a eliminatoria está ao 50%. Favoritos non hai, tamén era favorito o Chantada Atlético, que xa é o mellor momento, pero ao final ben ves que nunha xogada decidese todo, non hai favoritos. Nestas eliminatorias a doble partido 50-50%, o factor casa influe moitas cousas. O xogador chantadino cree que tras acadar a salvación no último partido de Liga a tempada pódese valorar como positiva. Para o noso objetivo era a permanencia e conseguímolo. A verdade é que a mellor contábamos estar un poquinho máis arriba, pero xa dixemos que toda a temporada as lesións do A, lesións nosas, Santiós, que a verdade non se acompañou moito nada, e ao final cumplimos o objetivo e a verdade que a campaña foi boa. Pola súa parte, o Xuvenil A disputa o seu último partido como local esta tempada o sábado ás 5 da tarde. Os de Juan reciben o Valladares na penúltima xornada de competición. Co obxectivo da permanencia xa acadado, os chantadinos buscarán un triunfo que lles permita despedirse do mellor xeito posible da súa afección. Xa saben, tarde de fútbol no Sangoñedo.